Aínda que Galicia non posúe intereses directos de pesca no mar Báltico, a aplicación dos criterios de reparto na zona si ten importancia para a comunidade, posto que nela se deciden os principios de tax e cotas para determinados países. Por esta razón, a conselleira do Mar solicitou ao Consello de Ministros que sexa unitario e manteña os mesmos criterios de reparto. Neste sentido, fai fincapé na necesidade de flexibilizar a prohibición dos descartes a través de diversas medidas, entre elas a aplicación de incrementos que contribúan a paliar a obriga de desembarque de capturas ou a eliminación dos tax naquelas especies sen risco de conservación. Durante o Consello abordouse tamén o posicionamento a adoptar pola Unión Europea de cara á reunión da Comisión Internacional para a Conservación do Atún Atlántico, que se celebrará a mediados de novembro en Croacia. Galicia defende a necesidade de incrementar as posibilidades de pesca para o próximo ano, unha vez constatada a abundancia de bonito do norte nos caladoiros onde faena a flota galega, Golfo de Vizcaya, Ortegal e Irlanda. Con respecto ás consultas anuais da Unión Europea con Noruega, que tamén se abordaron neste Consello, Galicia aposta por tratar de maximizar as posibilidades de pesca do bacallao, sen afectar o intercambio de especies que tamén son imprescindibles para a nosa flota.